O expediente das 11 sociedades afecta a 7 sociedades e, polo tanto, afecta tamén a 14 delegacións que están en 11 provincias diferentes. Non? Os traballadores afectados por rescisión de contrato, é dicir, por despedimento, son 338 de un total de 438 traballadores. Tendo en conta de que quedan fora da rescisión pois a flota, que está composta polos datos que nos estivemos mirando, por 75 tripulantes, e tamén quedan fora Lanzarote e Tenerife, que manteñen esas delegacións. En Vigo, os afectados de Vigo, cando digo Vigo, pois Vigo sabe desde que está a planta de elaboración, está o frigorífico, está o que lle chamamos o fresco, non? E comercial, que é onde se incluye a tenda. Non? Bueno, pois en Vigo, de 114 en conxunto de traballadores, afectados son 99, ainda que en algunha página aparecen 101, é dicir, se salvarían pois entre 13 ou 15 traballadores de todo ese deses 114 traballadores, verdad? O gran problema é que nós non tiñamos materia prima para traballar, non? Ou unha vez que estás vendendo a como materia prima non a elaboras, entón a non elaborala perdes clientes, non? Ou non poderlle dar o que piden, non? Entón, o sistema foi así, foise pouco a pouco perdendo, dándonos a planta de elaborados menos produción para facer, lle compensaba, pois, a millor, pois, por rapidez de liquidez, para ter liquidez máis rápida ou que sea, pois, facela, vendela con materia prima e non elaborala, a millor que non, porque a millor a cobras a 3 meses ou a 4 meses, entón, mellor son marxes que non podían ter, ou que sea, les habrán os seus motivos. Entón, o tema foi ese, non? O último tema xa foi, por exemplo, se traballaba no fresco, non? Que Palmeta que se vendía a Francia e a Valencia, que era un traballo que se facía na fábrica de Valencia, esa pasaron pa Vigo, xa, porque en Valencia xa non se facía nada de nada, ese deixou morrer, tiñamos Palmeta, pero xa non se podía tocar, xa non se preferiu perder o cliente e vender a Palmeta en material primo. Se trata de que queda barrido absolutamente Ferirmar en Vigo. A fábrica desaparecería e quedaría, pois, supoño que unha mínima delegación, verdad? Para atender, por así dicir, a zona de Galiza. Freiremar ten 3 plantas de elaboración no conxunto do Estado, unha en Canarias, outra en Valencia e outra en Vigo. Das 3 se cargan a 2, Valencia e Vigo. E do que Canarias, a planta, delegación, etc., molle, etc., pois ao rededor do 55-60% tamén de traballadores. A nosa posición é defender todos os postos de traballo, lóxicamente, de Vigo. Mais alá, axudando para o conxunto do Estado, na nosa representación ali. Pero centrándonos en defender os postos de traballo do noso país, de Galiza, que en este caso están ubicados aquí en Vigo, todos despedidos, ou prácticamente todos, despedidos, non van a contar ca nosa colaboración os SOBES, se nos convocan a Madrid, porque se quedou de falar os SOBES, pois vamos a mostrar a nosa oposición total e absoluta, verdad? E lóxicamente, empezaremos a tratar o tema xa en profundidade, por un lado, mirando a perspectiva de movilizacións, na que o sábado que ven vamos ter unha asamblea, a CIGA, e na que decidiremos un pouco como miramos o tema das movilizacións, non?